O Grupo Nogar terá que paralizar a súa actividade na nave de Lacros, na parroquia pontevedresa de Alba. Trátase dunha medida cautelar e provisional ordenada polo Concello. Lamentablemente, descubrimos que isto non era así, que as condicións de seguridade non se adaptan ao título habilitante que existe nas naves da antiga Cros, e que as medidas de seguridade mínimas non son suficientes. Polo tanto, o Concello vese na obriga de ordenar a suspensión da actividade. Na inspección ocular realizada o pasado venres, os técnicos detectaran que na nave de Lacros si hai medidas de prevención de incendios, ao contrario do que sucedía na antiga Pontesa. Así as cousas serían insuficientes en relación coa actividade que acolle a instalación. Acumular pilas de gran e de cereal en naves, ata arriba, tiña que haber un sistema de prevención, de control de temperatura, de alarma no caso de que a temperatura suba ou de que se produza un incendio e por suposto, de aspersores. Segundo explicou Vilaverde, a licenza das instalacións de Alba data do ano 1951, cando era unha fábrica de abono e produtos químicos. Na inspección tamén detectaron acumulación de madeira no exterior de Lacros, a actividade para que aseguran tampouco teñen licenza. Nin as características da nave, nin as dimensións, nin a superficie, nin as actividades, nin a actividade que ali se desenvolve ten nada que ver co que se producía lóxicamente no ano 51 e que, polo tanto, non ten cabida nesa licencia. Hai claramente unha modificación sustancial das instalacións, cousa que nin se comunicou, nin se solicitou licenza para novas actividades. A empresa conta agora con prazo de 24 horas para paralizar a actividade. A medida xa se comunicou á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística e á Consellería de Economía, Emprego e Industria para que adopten as medidas precisas. Esta decisión tomase na mesma xornada na que deron comezo os traballos de retirada do material acumulado na antiga nave da Pontesa, que continuaba en combustión permanente. Desde o Concello o que estamos estes días é axilizando todo o que podemos e o que está nas nosas mans para que se adopten as medidas necesarias para rematar coa situación do incendio que sigue ali activo. Segundo informan dende Galigrain, pertencente ao Grupo Nogar, xa contrataron unha empresa homologada e autorizada para o tratamento e xestión destas 42.000 toneladas de gran. Os traballos faránse en coordinación cos bombeiros de Pontevedra.